Bueno, pues a seguinte presentación que correspondía a Sonia Vázquez Márquez e que disculpou a súa ausencia porque non pode estar hoxe, a vai a hacer tamén Jaime Caldeiro, xa seguindo o ritmo da primeira sesión, denominada Sistemas de Información Xeográfica das Explotacións Agrarias do Concello de Porto Marín. Boas tardes a todos, bons días. Bueno, eu vou falar do sistema de información xeográfica das explotacións agrarias do Concello de Porto Marín. Como ben comentaba antes, incluso con o discutivo, na cuestión de que en Galicia hai a mitad de población de toda España, onde hai tamén moitas explotacións agrarias. Entón, este proxecto, que é un proxecto fin de carreira, versa sobre facer un SIGS desa identificación de explotacións. Vale. Debido a circular un 2003 do 31 de xullo, fixo o reconhecimento das explotacións que había naquele momento, nas explotacións agropecuarias, con un croquis, con unha foto de cada edificación, etc. Toda esa información, na maioria dos concellos, está acumulada, como decía o Pablo, aí, un montón de información, un papel, pero nada máis. Bueno, a nosotros parece moi interesante trasladar toda esa información de planos, fotografías y tal, a un SIGS. Aquí, bueno, detalla pues, que actualmente pues, todos los SIGS, un iPhone, Android, Google Maps, está muy popularizado esa cuestión, ¿no? Y a veces hay información que no se saca de ninguno. Nosotros creemos que esa información es muy importante a la hora de planificar después o hacer los planes generales, ¿no? Un dos visores que más impacto tuvo no desarrollo de outros foi o SIPAC, que é o Sistema de Información Xeográfica das Parcelas Agrícolas, onde se popularizou moito o uso da fotografía aérea. E tamén o recente Banco de Terras. No. O objetivo de crear este Sistema de Información Xeográfica das Parcelas de Explotacións, como ben comentaba antes, era o tema da circular informativa de trasladar toda esa documentación que está en papel a algo que se poda extraer máis. Para delimitar o suelo rústico, para facer unha correcta delimitación dos núcleos rurales, etc. ¿No? Como os objetivos específicos do traballo, foi o diseño da base de datos SIS, a preparación e edición da cartografía, a elaboración de planos e fichos de todas as explotacións, unha análise e consulta de información do SIS para ver que nos dá. ¿No? E tamén despois utilizada na delimitación do suelo rústico dese concello. O concello de Porto Marín está situado aquí ao sur da provincia de Lugo, un concello non demasiadas dimensións, non é moi grande. Aquí temos Lugo, nosotros estaríamos máis ou menos aquí, está moi cerca, a uns 20 minutos en coche por aí. E é un concello que, pese a estar cerca de Lugo, pues ten bastante explotación, ¿no? Ten unha superficie de 115,2 km², 1.690 habitantes, é pequeniño, e ten bastante explotación porcina, vacuna, bueno, ten bastante diversidade, ¿no? E as terras de cultivo representan un 12% da súa superficie. Para facer este SIGS, empleouse as ortofotos do PNOA do 2007-2011, a cartografía de catastro con construcións e parcelas, as parcelas que reciban a súa da PAC, as divisións administrativas e toponimia, as edificacións rurais que se fixo no outro traballo que estamos elaborando en Porto Marín, que é o Plan Xeral da Ordenación Municipal, vamos, e despois todos os datos esos en papel que eran dos registros das explotacións agropecuarias con fotos das edificacións, croquis de cada unha delas, que a que estaba dedicada, se era unha cuadra, se era unha leitería, etc. ¿No? Se era un alpendre, se era un parador maquinario. ¿No? Con todo, fixo unha base de datos onde se meteron todos esos datos. Temos o propietario, o CEA, que é o Código de Explotación Agropecuaria, as fotografías, as dimensións das edificacións. Este é un pouco o diagrama de digamos, a nivel administrativo, ¿no? Un expediente que se realiza por iniciativa dun particular, dun propietario que ten un CEA, pues en función de eso, se autorizou, porque isto ten un trámite previo administrativo. ¿No? Aquí sería un mapa coa delimitación parroquial e a situación onde están
las explotaciones agropecuarias. Como vemos, están casi por todo el concejo. Solo hay una parroquia que no lo tiene. Que sería la esta. Bueno, o mapa de fondo é o propio concello de Porto Marín. Además, pero son iguales. Aquí, este sería o centroide, despois fixemos un centroide para cada explotación, porque antes víamos as edificacións, ¿no? Aquí o parcelario, para dar a idea da dimensión do número de parcelas que temos no concello, que é moita parcela, moi pequena, ¿no? Unha parcela un pouco máis grande, que son normalmente as parcelas de monte, e as parcelas agrícolas, que vemos que onde están situadas as explotacións agropecuarias máis pequenas, ¿no? Este, despois, unha vez identificado a situación das explotacións agropecuarias, en que tipo de solo, unha vez clasificado, como estamos facendo outro traballo, que tamén é o plan xeral, ¿no? Clasificar o solo rústico, pois en que tipo de solo cuadraba. E normalmente, o maior tipo de solo é agropecuario. Estas son as fichas das explotacións, ¿no? Que temos as fotos, aquí non temos datos en particulares da xente por temas de protección de datos, e aquí vemos a identificación de cada unha das construcións, ¿no? Cada unha destas construcións ten datos asociados, que veríamos aquí, de que material é, de que forma, de que edad ten a construcción, etc. ¿No? Bien, como conclusións, pues debido aos cambios que hai no sector agrario, pues, é moi importante levar o registro destas explotacións, ¿no? É moi importante para ver tamén a súa dinámica. A información SIS permítenos por facer cualquier tipo de consulta e trasladar esa consulta a Catastro tamén, para que se fagan modificacións en Catastro, utilizada para múltiples cuestións de riesgos, etc. Todo que sea utilizada normalmente o territorio. ¿No? Moitas gracias.